house again tonight. I got the TV on, the sound turned down, and a bottle of wine. There's pictures of you and I on the walls around me. The way that it was and could have been surrounds me. I'll never get over you walking away. I've never been the kind to ever let my feelings show, and I thought that being strong meant never losing your self-control. But I'm just drunk enough to let go of my pain. To hell with my pride, let it fall like rain from my eyes. Tonight I wanna cry. Would it help if I turned this sad song on all by myself? Would sure hit me hard now that you're gone. Or maybe unfold some old yellow lost love letters. It's gonna hurt bad before it gets better, but I'll never get over you by hiding this way. 'Cause I've never been the kind to ever let my feelings show, and I thought that being strong meant never losing your self-control. But I'm just drunk enough to let go of my pain. To hell with my pride, let it fall like rain from my eyes. Tonight I wanna cry. Self-control, but I'm just drunk enough to let go of my pain. To hell with this pride, let it fall like rain from my eyes. Tonight I wanna cry.
chegou o final, pero é o final dun comenzo. Normalmente isto, a xente, a primeira cousa que ten que saber é que non só fui traballar e estar aí, senón que moitos de vós non vos conocíades e despois desto tenes unha experiencia común e xa só ese feito de que conoces outra xente que non terías contacto de ninguna das maneiras. Despois outra cousa importante, que todo o que fixeches queda aí. É dicir, algo de vos queda aí, e queda para servicio dos demais. Porque non é mesmo facer unha casa que faz unha casa, pois traballas para unha persona. Aquí traballas para todo o teu pueblo, iso é moi importante. Porque algún día algún ten fillos, ou sostén, e pode dicir, eu, acórdome que isto fixo eu, este encintado de pedras, estas cousas do pazo se fixo tamén con outro aparello. É dicir, que son cousas que, ainda que pasamos, pois queda algo de nós aí, non? É como eu non teño moito máis que decir, bueno, podía decir moitas cousas, pero non é importante. O importante quizás é que quen se despida de vos sean os que tuveron aquí con vos todo o tempo. Os profesores vinden para aquí, falando de os chavales. Bueno, como di o alcalde, pois o vosso traballo queda aí, vese, non é dicir, sobran palabras, porque fixo son moito máis do que un principio pois había unha idea. Nada, tamén darvos as gracias por deixarnos formar parte destes 6 meses. Gracias a todos, é dicir, gracias ao Tribunal, gracias ao Concello, non, que pide o Obradoiro, gracias a todos os obreros por estar aí e axudarnos, bueno, a conseguir un final, que é este. A obra queda ali, como digo, bucha para todos Santa Comba, para facer ali as actividades todas que se podan facer. Nada máis, non sei se os profesores queren... Todos queren decir. Hombre, por compartir 6 meses, o mínimo é que xa se sinte fácil. A ver, que hai unha pregunta aí. No, saludos, temos un mascado. Logo, as gracias a todos por facerme o traballo bastante fácil estes 6 meses. A verdade foi un dos mellores obradoiros que fixen. E, bueno, pois... Estou moi emocionado. E todo se acaba. Bueno, pois casi vou chorar. Trátase de iso, non chora. Bueno, nada. Gracias por a paciencia que tuvestes comigo. Ás veces foi máis acertado, outras veces non. Encantado da vida, xa vos dixen moitas veces, non tiña que ser aquí, xa vos tenho dito tantas veces cando estábamos solos, que estou encantado con vos. O mesmo que Carlos, eu para min, do grupo de traballo, penso que dos millóns que tuve. Moi ben. Non sei se tens que dar as gracias á persona que fixo esa decisión ou, bueno, quen fora. Moi bo grupo de traballo. E eu encantado. Este sempre poñen os pelos de punta que non teño. Se alguna vez me pasei, vamos, pero nada, xa sabes que non todos os días son iguales. Pero bueno, eu encantado, non? Vou aquí unha sensación, pero con nada. Moi ben en todos os aspectos. Bueno, eu era novata nesto dos obradoiros, cheguei así un pouco co tembleque, pero gracias a vos, a todo o personal, que quero agradecer, sobre todo o personal, ao equipo directivo, o personal de multiusos, Mariloli, Carmola, Patricia, Vilas, Huelvis, Bicho, todos, todo o mundo. A verdade que sodes fantásticos. Por tanto, axúdame a facer unha copia, axúdame a ir aquí, faime isto. A verdade é que unha enorme gratitud hacia todos, porque valedes moito. Igual non o sabedes, pero valedes moito. E para vos, que o ser novata, eu iba así un poquinho acojonada, pero dime conta que non tuve ningún problema. Sempre nos levamos de tú a tú, de amigos, se pasaba algún problema, pois resolvíamolo da mellor maneira posible. E penso que todo saliu ben. Fixeches un gran traballo, e viuse reflexado aí, que iso é importante. E que vos levo a cada un de vos aquí no meu corazón. E quedaremos para tomar un café algún día unhas cañas, vale? Bueno, non teño moito que decir, xa vos lo dixe todo
vímonos fai un pouco nas clases, simplemente pois que sigades formándoos, se non encontrades traballo, mentras non teñades traballo, facede calquer curso, todo sirve, máis ben encamiñado o voso, que poñades en práctica as clases que vos dei, que intentades encontrar traballo, que seades sempre moi positivos, que seguro que se encontra pronto, todos. Ojalá. El papel. Damos las gracias a todos por esos meses. Nada más, no tengo más que decir. Todo muy ameno, todos muy buenos y nada más. Eu quería dar... Este quero repetir. Quería dar as gracias ao gran olvidado que non está aquí, a mestre, que nos facilitou tanto a Manuel Sí, como tamén é moi importante. as Moi cousas. importante, sí. Seguramente Esa se queda quitou o algún seu por aí, tempo para que nós pudéramos traballar sobre un proxecto pois Que non había. Sí, un proxecto imaginado, moi bien. gracias a mestre que nos facilitou tanto ferramentas materiales e como organizou o seu traballo bastante. Muy bien. Ahora vamos a repetir todos, vale? Bueno, igual que a Carlos se recorda do mestre, que Mestre, tú saliu vai volver. Ainda vimos Sí, vamos sabemos. con él. Bueno, a verdade que foi unha das figuras máis importantes, porque sin ele tal, pero bueno, tamén darlle as gracias ao Concello, bueno, pues, que nos facilitou todo o material que necesitamos para realizar a obra. Vale? É dicir, en ningún momento me dixeron no a nada. Entonces, é dicir, se traballamos moito, sí, pero sempre atrás co material aí a nosa disposición, porque se non houbera material non íamos a facer nada. Vale. Alguén quere repetir? Luís, non chores. Non chores, que é o último día. Bueno, pues damos Entrega de clausurado, ¿no? entrega de diplomas. Enhorabuena. Este é o doutor Silvio. Dame, sí. Vamos, Raquel. Javier Ares. Un beso. Bien, Digna Belenda. Bueno, non sei cantos vídeos. Silvia Vilariño. Vale, amigos músicos. Que o mellor. ¿Cuánto? Muy bien, Silvia. Bien, a señora Carmen. Los bicos. Ponte para la foto, Carmen, ahí, acércate. Ahí, perfecta. Mira cómo para Ana Belén. Ana Belén. El perfil bueno, ¿eh?
Oye aí. É que ali tres anos máis sorpresa. Perfil. Ya está, ya está. Manuel Angelo. Foto. Juan Iglesias. Ai, Bruno. Y vaya cámara, prof. Fotos rápidas, ¿eh? Vale, vale. Muy bien, sonrisa presidente. Ricardo. Marcia. María Carlos. José Ángel. Sausa. A Sonia, a Rocío. E aos compañeros, son moi bons compañeros. Estou moi contenta cos compañeros que tuvemos, vale? Moitas gracias. Tendríamos que ir a
Mil gracias para todos, trabajadores, amigos, profesores, el alcalde, la directora.